Neste vídeo imos ver como coa ferramenta H5P se elabora un collage. Seleccionamos a actividade de collage. Simplemente temos que decidir que plantilla queremos empregar. Temos plantillas de unha única foto, de dúas. Bueno, seleccionamos aquela que se nos axuste máis ao que queremos presentar. E nos simboliños de máis, engadir as imaxes que queremos que formen o collage. En cada unha das imaxes podo facer cambios, se considero que non é a orde que eu pretendía, e temos un pequeno zoom para poder traballar sobre a imaxe. Logo temos un texto alternativo no caso de que a imaxe non dea cargado, vale, que podemos poner, pois, en este caso, pois é o texto que ilustra a imaxe. O fago coincidir, pero non tería por que ser así. Logo, na parte final, pois podemos variar un pouco o espazo entre as imaxes do collage, vale, ata non deixar ningún espazo entre elas, que queden totalmente inseridas, e modificar o tamaño global dese collage que vayamos facer, vale, para adecuar un pouquinho, pois, ao que pretendamos facer. Bueno, pois, sen máis, presentamos este collage, procedemos e salvamos e guardamos e presentamos. Simple, pero pode ser útil en función da actividade que esteades a buscar.